que a Corporación Municipal de Lugo manifeste o rexeitamento á instalación dunha área de servizo no Centro Comercial das Amasas a escasos 100 metros do cauce do Miño. O obxectivo do BNG, xa digo, é primeiro que se manifeste o rexeitamento de toda a Corporación a esa instalación, demandar tamén da Xunta de Galicia e do Goberno do Estado a modificación da normativa de carácter autonómico estatal que promove a implantación deste tipo de instalacións nas áreas comerciais sen ter en conta para nada as características particulares de cada unha delas e eliminando parte das competencias dos concellos nesa materia. Pretendemos tamén que o Goberno Municipal, aténdose ao artigo 28 da Lei 9/2013, que é a Lei de Emprendemento e Competitividade Económica de Galiza, adopte as correspondentes medidas cautelares en relación a esta actividade, entendendo que é unha actividade que pode xenerar riscos e que pon en perigo a calidade ambiental do río Miño. Non entendemos como as distintas administracións implicadas poden emitir informes favorables cando estamos falando de a escasos 100 metros do río Miño da instalación dunha gasolineira, co risco, insistimos, que conleva de posibles danos ao río Miño e que, sen embargo, sexa absolutamente imposible dotar a esta cidade dunha zona de baño pública nas inmediacións desta mesma zona.